O Salón de Actos do Conservatorio Profesional de Ribeira acolleu o xeo festival de fin de curso da Escola de Música Municipal. A escola organizada dende o Conservatorio Municipal comprende a pequenos de entre 3 e 7 anos. Ademais, dos nenos da escola tamén participaron no festival con actuacións musicais varios rapaces que xa comenzaron a súa andaina no conservatorio.